Cores. Temos que entrevistar a outros dos vos amigos. Os que estades vendo o vídeo, veredes que están ali ao fondo, xa fai un rato que me veron chegar, xa dixeron, bueno. Tiñamos que vir a falar con eles inevitablemente. Estamos aquí agora, neste lugar fantástico da Federación Museo Novoneira, pois... Pa aquí, José, non te escape, Josito! Estamos aquí cos nosos queridos José e María José, de Peixe Sapo, e outras moitas cousas máis. Non sei, podería pasarme o programa contando as cousas que fan. Non me chegaría. Bueno, que tal, rapaces? Como estades? Estupendamente. Genial, encantados. Bueno, vos, como a min sodes dos primeiros, dende o principio, aquí estamos, facendo escola aquí, non? Claro, de eso se trata, non? De que sobre todo os máis miúdos, empecen a meterse xa na artesanía para aprender e para ver tamén que hai moitas posibilidades dentro da artesanía, ademais de outros estudios, e bueno, que vexan tamén que neso poden atopar un modo de vida. Bueno, pero non só os nenos, non? Aquí... Non se adultos, e non só é un modo de vida, é vir a pasalo ben aquí ao Courel. É moi importante, pasalo ben. É que esa é unha das mensaxes que creo que tratamos de transmitir ao longo deste programa de hoxe, bueno, das entrevistas que estamos escoitando, que non é solamente vir a facer uns obradoiros, precisamente aquí o encanto de Artesanía Galicia no Courel é conectarte con esta terra maravillosa, coa xente de aquí, e disfrutar de coñecer o traballo de moitos oficios pois dun xeito especial, o sea, dun xeito que non vas a coñecer noutros sitios, non? Porque ademais hai unha sinerxia especial, non? Natureza, esta paisaxe e este gran paraíso que é o Courel, e bueno, e cos artesanos, o sea, créase toda unha enerxía, unha sinerxia maravillosa que fai que ainda disfrutes moitísimo máis da artesanía e de todo o que nos rodea. Vos que sodes veteráns de ir a diferentes eventos, a dar formación con cantidade de cousas que sabedes, dentro de todo o calendario de actividades que vos toca facer ao longo de todo o ano, creo que non me equivoco se digo que este é un momento especial, non? Estamos esperando por este. É certo. Estamos a esperar por este. Certo, sí. É verdade, totalmente certo. Porque eu insisto moito nesto, porque xa dixen antes falando con outros compañeiros, non? É tan importante o feito destas actividades que se está facendo aquí, da xente que está disfrutando con nos desas actividades, como tamén é importante a convivencia propia dos artesáns, no tempo que tedes, no vosso tempo libre de descanso, con moitos dos alumnos que a veces se unen un pouco a esa unión, non, que hai entre todos, pero que é importante ter ese momento de asueto dentro do traballo que estades facendo todos os días aquí. É tremendamente importante, non sei se vos percibides exactamente como percibo eu, non? Pero esos momentos son casi tan importantes como os momentos de facer as actividades, non? Sí, é unha das partes máis importantes e pola que estás esperando durante todo o día. Non vamos a mentir, pero é a realidade. Estamos todo o día esperando por eses momentos. E é importante disfrutar deles. É moi importante, porque aquí se crean, a parte de bo rollo a nivel de traballo, despois tamén entre os artesáns facemos como un grupo e acabamos sendo unha familia, non? Entón é como decir, ui, este ano pasou Courel, pois sí, que guai, pois atopámonos, e é como todo, o que decía antes, a sinerxia que fai que todo encaixe como un puzzle, como quebracabezas, perfecto. E o peor é o rápido que pasa. Sí, eso é malo. Eso é a parte peor, porque xa estamos no último día, no derradeiro, eso é duro. Bueno, por certo, haberá que falar de traballo tamén. Fixechedes dous talleres moi interesantes aquí no Courel. E ademais, estades vendo a imaxe, os dous traballos. Comezachedes a semana, neste caso, con coiro, non? Con coiro, sí, iniciación ao coiro. Tiñamos diferentes tipos de traballos para a xente, bueno, como os nosos obradoiros sempre son libres e non hai que anotarse con anterioridade, o que chegue pode estar dende 10 minutos ata unha hora toda a mañán ou os 3 días. Entón, en función do tempo que tiveran disponible, pois facíamos dende pulseiras, ata chaveiros, ata un saco de judas, en miniatura, en bomboneira, o sea,
un pouquiño de todo para os diferentes tipos de tempo que tivese a xente. Claro, eso é diferente gestionar un taller que cunha prescripción que un taller que é aberto todos os días. E por outra banda, estes días tamén, José, que estás aí... Decoración de louza, que tiñamos pois dous tipos, que pintura e transfer, distintos tipos de pintura, unha delas que vai ao forno, de forma que podes utilizar ese prato ou esa vaixela o no día a día na casa, e outra en plan decorativo, única e exclusivamente. E é tamén unha forma de reutilizar eses materiais que tes pola casa que, bueno, polo paso do tempo xa non estás moi... Estou vendo que é unha experiencia que está tendo moito éxito. Estou vendo aí a xente, non sei se o compañeiro pode gravar un momentiño coa cámara o que están facendo a xente aí, porque realmente é moi interesante ver todo o motivado que está a xente precisamente agora facendo estes platos. Pero ¿cuántos son vermello? Con la I. Madre mía. O mandala. Bueno, queridos José e María José, vamos a chegar aquí un momentinho para que o compañeiro nos veña para despedir esta entrevista. Queridos amigos, porque así, xente que quero moito, pechamos o Comer e Falar especial Artesanía de Galicia con vos, bueno, porque me apetece pechar con vos este programa especial. Que bonito! É un placer compartir tempo con vos, espacio, diversión e felicidade. Grazas, de verdade, os dous. Hai que vas a facer que nos poñamos a chorar, pero claro, é o que tengo Caurel, que fai vos amigos, entre outras cousas. Moitísimas grazas por esas palabras. Pois, queridos amigos, Comer e Falar especial dende Artesanía Galicia no Caurel despídese aquí. Hasta o ano que ven.